Cantas veces se atoparon coa necesidade de realizar un trámite online e non saber como facelo? Para solucionar estas dúbidas, o Concello de Vilagarcía creou o Punto de Información Digital, unha oficina na que asesorar a quen o necesite cos seus trámites online. Necesidade para poder dar un servicio real, un servicio efectivo, un servicio a toda a cidadanía que de repente vese un pouco excluída da administración electrónica. Hoxe en día, pois, os autónomos, por exemplo, ou outro tipo de persoas teñen necesidade de facer as súas relacións coa administración de forma electrónica, ás veces falta ese punto de formación ou incluso de información sobre cales son os trámites que se poden facer. O punto non está pensado só para axudar as empresas, senón que calquera particular recibirá o asesoramento necesario para realizar os seus trámites e aprender a facelo por si mesmo. Claro, o obxectivo é ese. O obxectivo realmente é sacalos do apuro, porque ás veces veñen con necesito isto para xa porque mo piden para presentar, pero que realmente despois sepan eles facelo solos. Entonces, inda que en este caso non sexa moi telemático, pois seguimos usando lápiz de papel para anotarlle os pasiños e que despois eles o poidan facer. Que despois non lle sale, véñanse de volta, volveselle a explicar, volvese a tramitar, volvemos a anotar e volveno a levar. O obxectivo é que aprendan a facelo tamén, que sean despois autónomos. Os que xa recibiron asesoramento do Punto de Información Digital realizaron consultas de todo tipo. Hai de todo tipo, pois dende peticións para como conseguir as entradas dos concertos de San Roque, porque sí que é certo que son dese tipo de interaccións que a veces nos custan un pouquiño máis ou que non coñecemos, tamén de dunhas domiciliacións bancarias de recibos de que poden ser dos impostos municipais, temas de clave de 365 e tamén da clave E para o contacto coa administración electrónica. Outros trámites nos que asesorará o Punto son, por exemplo, as matriculacións dos alumnos nos centros escolares ou a solicitude das becas. Ademais, a oficina creará outros puntos en Vilaxoán e Carril segundo as necesidades dos veciños.